Hoxe estamos aquí con Ramiro Amarello, xogador profesional de fútbol praia e entrenador da categoría alevín e juvenil do equipo Lugo. Cando empezaches a xogar ao fútbol praia? Xa fai moitos anos, na por 97, xa xoguei no fútbol, sí. Que foi o que te chamou a atención deste fútbol? Bueno, pois como tive a posibilidade de facer o que máis me gustaba a mí, con todo o xogar ao fútbol, o que máis me gusta é facer goles. Entón, pois, cando chegou a oportunidade de xogar na praia cos amigos e na colección, pois, os porterías estaban máis cerca, eran máis grandes, e o partido tiña máis dificultade, porque a área era irregular, pois, tiñes a posibilidade de facer moitos goles e de facer moitos regates, entón, pois, bueno, coa idade que tiña, pois, gustoume moita idea e comecei a practicarlo e Como compaxinas a túa vida persoal co fútbol praia? Bueno, a verdade é que o hándicap que ten é que viaxa moito, entón, é difícil organizar a tua vida diaria tratando de competir a máximo nivel. Se competis a máximo nivel, que se está fora da casa 40 semanas ao ano. A semana ao ano, 52 que ten, pois, quereche moi pouco tempo para disfrutar da familia e desarrollar outros factores da tua vida. Non é fácil, pero logo, pois, eu creo que un compañero que traballo normal, se tes un día a día no que tes uns horarios de entrenamiento responsable con eles, despois, pois, te queda tempo para a familia ou para no meu caso, pois, como me dedicaba 8 horas ao día, a adestrar, o resto do tempo, generalmente dedicaba a descansar, a comer e a recuperarme para prepararme para máis seguramente. Como te sentiste no teu primeiro partido? Bueno, nervioso, como todos, cando falas da primeira vez. Nunca te sientes preparado, sempre tes medo, inquietudes, entón, sempre a poder de ti un pouco a sensación de que vas a errar, de que vas a hacer mal, de que non vais a ir ben, entón, esa sensación é a que acompaña durante esas experiencias que son novas. Que calidades son as máis valoradas en ti? Bueno, a verdade é que o deporte xa fixo que variase moitas as cualidades, de caracteres competitivos, agora vai ser máis que temos a cuantidade de agora xa é un traballo físico importante, cando son deporte de fútbol, o máis importante é a capacidade de desbordar para facer gol, e a capacidade de que non se desbordado nunca e de goles. Esos son os maiores logros ou os maiores objetivos que teñen os adestradores con os xogadores. Sintes que satisfeito co teu traballo? Sí, claro, o máis importante que ten unha persona sentirse realizada co que fai, sentirse seguro. O máis importante tamén é, por tanto, pois, de toda a tua parte para que salga cando un se esforza de la mellor expresión, pois, é fácil sentirse reconfortado, se ves que sai as cousas ben, que te vas feliz, obviamente, pois, sempre te sentir máis a gusto e máis reconfortado. Que crees que faz para que os nenos aos que adestras te vexan como un exemplo a seguir? Non sei, a verdade é que non teño objetivo de ser un exemplo a seguir por ninguén, pero o máis importante é tratar de comportarse acorde como crees que deben comportarse eles. Dicir, pregonar, exigir unhas cousas, uns valores que han decidido que non se comporten acorde a eles. O máis importante é se facer sempre as cousas o máis certas posibles e tratar de comportarse como crees que debe ser a forma correcta. Despois os demais, pois, tratarán evidentemente de coller o que queiran ou o que lle guste, pero por lo menos que quedan moito tranquila que casi dar un bom mensaxe ou outro. Sempre destacas en os deportes? Bueno, a verdade é que hai moitos deportes que destacan en os deportes. Ese deporte como os compañeros, xoguei a fútbol, tive máis un deporte nas etapas da vida, a verdade é que sí, no fútbol en concreto, pois, xa hai un ben, pero se hubiera feito outro deporte, pois tamén me hubiera gustado, non sei se sería mellor ou peor, porque eso depende tamén do que te enganche, do nivel dos con outros rivais, tamén, que non é só o nivel, o nivel é bo, como era o fútbol, tamén xoguei ao deportivo, tamén como selección española de fútbol, creo que eso, o importante é que che guste o que faz, e ter as mínimas capacidades, despois o esforzo, o traballo, dar a oportunidade de seguir mellorando e que hacer máis. A que crees que se debe o favoritismo
España pois é moi grande, non? En Europa tamén pasa así, pero por exemplo en América pois é con respecto ao baloncesto ou con respecto tamén ao béisbol ou a NFL, pois depende un pouco, eu creo que un factor social, influye moito os medios de comunicación, tanto a parte que tamén influye os familiares, non? Se ten xente que te involucra, que te anima para participar, que non, os amigos, sabes? Eu creo que a sociedade é o principal factor que influye, pois ten moitos pequenos aspectos que tamén influyen por a parte, que desde logo todo o mundo ten o que non quere ser. En moitos casos, facer o que lle gusta, un deporte, ser recoñecido, son factores que gustan moito do deporte. Recibirnos y atendernos. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Ya para qué?